Pro Concello de Pontevedra non hai dúbidas, tanto Ence como o Partido Popular están detrás das mobilizacións dos traballadores da pasteira. Volvimos vivir hoxe en Pontevedra nesta mañá unha xornada de violencia, consecuencia da situación na que está tanto a empresa como o PP alentando este tipo de prácticas. Tamén a dirección da empresa e os populares son, segundo Da Silva, os responsables da situación actual na que se atopa a factoría, despois de que a Audiencia Nacional declarara ilegal a prórroga da concesión concedida no 2018 polo goberno en funcións de Mariano Rajoy. Ten que buscar unha alternativa, sabíase que tiña que buscar unha alternativa. Foron esas decisións, tanto empresariais como políticas, erradas, e coas que intentaron confundir os traballadores e as traballadoras e confundir a sociedade de Pontevedra as que levan a esta situación. Para a voceira do goberno local é falso que non haxa ubicacións alternativas a Lourizán que permitan que Ence se manteña en Galicia e insistiu en que as decisións sobre o traslado teñen que tomalas a propia empresa, o Estado e a Xunta. Que teñen que buscar esa alternativa. O que non poden decir é que ou en Lourizán, que é ilegal, que hai unha sentencia da audiencia, que saben dende hai décadas que se teñen que ir, que é a única alternativa. Ese foi o erro do Partido Popular e o erro da empresa, fracasou na súa estrategia e agora, como alternativa, o único que utilizan, en vez de cumplir coas súas obrigas e buscar e traballar en buscar unha alternativa, pois o que fan é alentar e propiciar situacións de violenta. Da Silva defendeu que ao presentar o recurso na Audiencia Nacional contra a prórroga, o Concello de Pontevedra buscaba defender os intereses xerais da veciñanza. Ademais, volveu pedir á dirección e ao Partido Popular que paren a violencia. A sociedade pontevedresa non merece estar pasando a situación que está pasando desta violencia nas rúas de Pontevedra, propiciada, promovida, alentada e consecuencia directa das decisións de Ence e do Partido Popular. Que se poñan a traballar no que teñen que facer, que é buscar unha alternativa. E segundo, é moi importante porque poñen en risco as persoas de Pontevedra que manden parar esta enceborroca do Partido Popular dunha vez por todas.